Moitas grazas, señor presidente. Traemos ao pleno esta proposta de acordos fundamentais en materia de memoria histórica e democrática en Vigo, coa colaboración e a participación de asociacións memorialistas, co asesoramento de historiadores e de abogados e abogadas progresistas, porque en Vigo estamos correndo o risco, señores e señoras concelleiras, o risco de que triunfe o posicionamento ideolóxico dos inimigos da democracia, que consiste en defender o esquecemento e que en realidade non é máis que a primeira pedra necesaria para que a historia volva a repetirse con novas formas, seguramente, pero coas mesmas prácticas. A memoria constitúenos. No Vigo do presente está grabado todo o que aconteceu nesta cidade, e o Vigo do futuro dependerá tamén das decisións que tomemos hoxe. Isto sábeno ben eses mesmos inimigos da democracia, cando onte arrincaban as placas cos nomes dos fusilados polo franquismo no cementerio da Almudena en Madrid. Por certo, entre elas e eles, como mínimo, un vigués, Francisco Barreiro Barciela, dirixente comunista fusilado no ano 41 contra as tapias do mesmo cemiterio. Xa non está o seu nome, nin os demais nomes. Esa é a política do esquecemento a que pretende disolver a historia. Cando estamos ás portas de pechar a primeira década do século XXI, en Vigo urxe un compromiso institucional pola recuperación da memoria, pola xustiza, pola reparación e pola garantía de non repetición. Por iso, en primeiro lugar, demandamos a creación dunha oficina de memoria histórica que se organice en dúas mesas de traballo, unha técnica e unha mesa de participación, porque é fundamental abordar as medidas que precisa Vigo neste ámbito de xeito planificado, de xeito sistematizado, superando a improvisación e o voluntarismo. Este que propoñemos é un organismo que posúen numerosos concellos do Estado español, do Partido Socialista tamén, como pode ser Sevilla, e por certo, este organismo tamén o tiña o Concello de Madrid, ata que entraron os mesmos que onte borraban os nomes dos fusilados franquistas do cementerio da Almudena, que son os mesmos que, como lembrou a concelleira de Igualdade, negan a existencia da violencia de xénero. En segundo lugar, hai que cumprir co artigo número 15 da Lei de Memoria Histórica. Compre revisar a simboloxía franquista dos edificios de titularidade municipal co obxectivo de eliminala e tamén instar a outras administracións a que fagan o propio nos edificios da súa titularidade. Seguimos reclamando, efectivamente. Sabemos que existe unha sentencia, pero políticamente nos seguimos reclamando a eliminación do monumento franquista coñecido como a Cruz do Castro, porque a súa presenza no lugar en que ademais ocorreron centos de fusilamentos de vigueses e viguesas segue exercendo violencia sobre miles de veciñas e veciños de Vigo, e así seguirá sucedendo ata o último día, é dicir, ata o día da súa eliminación. Sabemos que ese día chegará. Demandamos tamén a elaboración rigorosa, é dicir, en base a investigación científica, dun roteiro da memoria de Vigo, para o cal é precisa a sinalización dos escenarios representativos da memoria de Vigo. A Porta do Sol, Pereiró, o antigo cárcere que hoxe é o Museo do Marco, o frontón de María Verdiales, o Porto de Vigo, Lavadores, entre outros. Se non identificamos os lugares referenciais da historia, estamos actuando de acordo co principio antidemocrático do esquecemento, disolver a historia. E se aquí non aconteceu nada, estamos abrindo as portas a que a iso que noutros lugares do Estado xa está avanzando con forza, o negacionismo. E se caemos no negacionismo, a historia, que non se disolve, volverá a producirse como traxedia multiplicada. Para que iso non aconteza, propoñemos tamén o recoñecemento específico para 3 vigueses loitadores pola democracia e pola liberdade que estiveron entre os últimos asasinados polo franquismo: Xosé Humberto Baena Alonso, José Luis Sánchez Bravo Solla e Xosé Ramón Reboiras Noia. Defendemos tamén un recoñecemento institucional aos 226 funcionarios municipais represaliados pola Comisión Depuradora do Concello no período inicial da ditadura. En definitiva, non quero que se me esgote o tempo. Teñen vostedes na moción todos os puntos que nos poñemos sobre a mesa e nos que se debe profundizar.
queirámolo ou non, a historia nunca deixará de escribirse. Facemos un chamamento, polo tanto, a actuar como corporación de maioría democrática e progresista. Grazas, señora.